As xornadas etnográficas da Mariña celébranse este fin de semana en Barreiros para converter a comarca nun punto de encontro coa tradición galega. Xacobo e Sara, impulsores destas xornadas etnográficas. Eu coñecín outras xornadas etnográficas, que son as do Morrazo. Vin que na Mariña había un espazo para poder facelas, porque na Mariña hai moitísimas actividades. Foliadas, o Festival do Emigrante que fai o Barco da Vella, a Xira de Santa Cruz, pero non había nada, digamos, sí que hai foliadas onde hai obradoiros, pero non había nada que tocara a etnografía, digamos. A mí preocupei moito a formación, non? Entón quería facer unhas xornadas onde houbera a parte lúdica, que tenga o folclore, que tenga a festa, e, como está facendo Xavier, non? Pois dar unha masterclass para formar un pouco a xente, para que a xente saiba de onde nace todo isto, non? Que necesitaba alguén que me acompañara, bueno, pois pensei en Sara, e foi o mellor que poden facer, porque sería imposible facela sen ela. É complicado levar a cabo este programa? Bueno, complicado non, pero sí que é verdade que somos unha asociación moi pequeniña. Entón, bueno, temos xente colaboradora que nos botan a man, o feito de que cada edición sexa nun concello diferente da Mariña fai que a xente local, os veciños anfitrións das xornadas, pois tamén se involucren moito e nos axuden. A Mariña hai moitísimas asociacións, hai unha riqueza tremenda de tradición e de folclore. Entón, claro, queremos que esa asociación sexa tamén a anfitriona. Barreiros, concello anfitrión das terceiras xornadas etnográficas da Mariña. Que supón para vos? Pois, bueno, primeiro orgullo, porque contar con actuacións, con charlas, con investigacións do nivel que se contaron este fin de semana en Barreiros, a verdade que é un orgullo porque nos pon no epicentro da música, do baile, do traxe tradicional, e máis, pois, eso, pechando un mes de maio que as letras galegas se dedicaron ás cantareiras, a poesía popular galega. Para nós é fantástico albergar estas xornadas aquí. E contanos, que aporta Barreiros como sede? Pois mira, Barreiros aporta todo o traballo que veu facendo dende sempre persoas a título individual, tamén agrupacións como Arco da Vella, que leva moitísimos anos traballando na música tradicional, no baile tradicional, que precisamente este ano cumpre 45 anos, e estas xornadas son un pouco pois visibilizar e darlle protagonismo a todo ese traballo que levan facendo moitas veces anónimamente, sempre de xeito voluntario, para poñer en valor o noso folclore, a nosa música, a nosa tradición, e sobre todo para pasala de xeracións en xeracións para garantir que sexa algo vivo. Dende Vicepresidencia levades colaborando co estas xornadas xa varias edicións. Estas xornadas son perfectas, só fai falta ver o cartel, ver todas as actividades que se fan durante 3 días. Nós levamos apoiando estas xornadas dende a primeira edición en Ribadeo, segunda en Xove, esta en Barreiros. Como non podía ser de outra maneira, temos que apoiar a esta asociación, unha asociación como outras moitas que traballan a prol da cultura, e que é unha asociación sen ánimo de lucro que o único que fai é expandir a cultura e achegarnos eventos como este encontro con Xavier Díaz, que é un luxo para Barreiros, presentación de libros, encontros, a exposición que temos de TCD é impresionante, e como non íamos a apoiar este evento, esta asociación que fai da Mariña, culturalmente falando, o punto máis importante da provincia e diría de Galicia. Crees que a tradición está en risco ou está a rexurdir con iniciativas como esta? A tradición é un concepto que efectivamente, pero a tradición ou o folclore, a sabiduría do povo é unha materia viva que está mutando permanentemente, e todo isto é o que fai de alguna maneira, eu creo que estructurar ou axudarlle a tribu a saber de onde vimos, e que todo este patrimonio tamén nos conforma de alguna maneira. Estas xornadas acheganvos a un público interxeracional. A min gustame moito ese concepto interxeracional. Me parece que un espazo que polo menos na miña infancia foi moi importante, foi compartir cos meus pais a música, o teatro, todo tipo de relacións sociais, porque axudan de alguma maneira tamén a aprendizaxe necesaria para despois desenvolverte en calquera outro medio con facilidade.